Sanitario que pretende implantar a Xunta de Galicia nas granxas suscitou a preocupación entre os gandeiros. Desde a Deputación de Lugo deuse a voz de alarma sobre os riscos que vai supoñer que a identificación das reses as fagan os seus propietarios. Adiantan tamén que farán todo o posible para que a Administración Autonómica non siga adiante co seu plan. Asumir a responsabilidade da identificación das súas reses non convence os propietarios das explotacións. Este é o papel de acompañamento do animal que levaba unha semana esperando por el. Co futuro sistema de control sanitario, os gandeiros terán que solicitar os documentos de identificación a través de internet ou por teléfono. Antes, un veterinario desprazábase á explotación e encargábase de todos os trámites. Ao principio nos prexudica, porque pasa a ser un sistema que tiñamos moi ben montado, moi exacto, viñan todas as semanas, identificaban os animais, daban altas e baixas. E agora mesmo pois, pasa a un sistema vía internet, que aquí no rural ainda non o temos, por lo menos nesta zona, e hai que ir, supón ir por menos unha vez ou dúas máis ao mes á oficina comarcal agraria por os papéis. Pronto vai a ser un caos. Eu creo que incluso fan conscientemente. Eu creo que o que busca a Xunta, o que busca este conselleiro, é acabar privatizando o sistema. As novas medidas inclúen a entrega de balde do 70% dos crotais de todo o ano que os gandeiros terán que recoller nas oficinas comarcais. O inconvinte do incremento da carga de traballo dos gandeiros engádense as dúbidas sobre a seguridade alimentaria e a protección da trazabilidade da carne. Porque nos equivoquemos a hora de inscribilo ou unha cousa desa. Eso pode afectar a trazabilidade dos animais. Estamos falando de que se están destruindo o mellor sistema de identificación bovina de Europa, levado a cabo por profesionales veterinarios que facían moi ben o seu traballo, que os gandeiros estaban contentos, que se podía evitar ou se pode evitar que poda surgir cualquier problema de seguridade alimentaria. Desde a Deputación de Lugo anuncian que farán o posible para que a Xunta de Galicia rectifique e non desmantele un servizo que consideran seguro para o sector gandeiro. Monterroso ten un especial protagonismo esta semana. Por unha banda, inauguráronse os accesos á área recreativa da Penela con todos os servizos, o que permitirá desenvolver urbanísticamente esta zona. A Deputación investiu 750.000 euros nesta obra que era moi demandada polos veciños. Pero, ademais, o Concello monterrosino acolleu por primeira vez na súa historia o sorteo da Lotería Nacional. Numerosos monterrosinos participaron no acto de inauguración e fixérono percorrendo o quilómetro que hai desde a Praza de Santa Lucía ata Penela para comprobar o antes e o despois desta vía. Antes non había aceras, a carretera estaba toda estropeada e agora deronlle un arreglo moi bon. Isto parece outra cousa que non era antes. Ademais das beirarrúas, o asfaltado e a sinalización horizontal e vertical, o proxecto incluiu todos os servizos, desde a rede de saneamento ata a liña de baixa tensión. De alcantarillado, todo. Eso xa está todo arreglado. E logo puñeron as farolas, que non as había, puñeron uns árboles, que son pequeniños, pero xa irán medrando. Esto tiene un valor incalculable porque han metido los servicios desde Monterroso hasta acá al río de la Peneda. Y ahora pues se van a empezar a hacer construcciones y va a crecer esto. Tamén hai quen valora especialmente o deseño. Monterroso va para adelante, é modernísimo e hai diseño. A obra era moi demandada tanto polos veciños como polos que se achegan a Peneda, un dos lugares máis visitados da Ulloa. Poñer en contacto a vila co río Ulla e facilitar os accesos ás instalacións da Peneda, mas do camping, o único camping que hai na comarca da Ulloa, verdad, e que é moi visitado, pois era realmente necesario. Pero non é esta única obra da Deputación en Monterroso. No que vai de ano, o organismo provincial leva investidos preto de 2,5 millóns de euros neste concello. Monterroso repartiu 42 millóns de euros desde a cúpula, o Auditorio Municipal da Vila, que acolleu o sorteo da Lotería Nacional do 16 de outubro. Ao redor dun millar de persoas seguiu con interese as extraccións das bolas que o azar levou fora da vila. Repartimos mucha suerte por toda España. Pues moi ben para aquí, para o povo. Estamos acostumbrados a ver na televisión, e entonces aquí, diante da xente, pues moi ben. Foi unha celebración realmente espléndida, con muchísima gente e
que esperemos que le gustara mucho a toda España. Síntese unha satisfacción tamén moi grande por a gran cantidade de público que acudiu, que nos honrou coa súa presencia, que participou no sorteo. As localidades de Esparraguera, en Barcelona, e Non Duermas, en Murcia, levaron o primeiro premio dotado con 600.000 euros. 58.008 que ha obtenido el primer premio. En Monterroso tocou algún reintegro e os 1.200 euros que se sortearon entre as entidades benéficas do municipio que recaeron nas obreiras de Xesús. Nos ha venido como anillo al dedo, porque ahora tenemos que comprar una furgoneta para llevar los niños y cómo la comprábamos. E, bueno, esto es unha ayudica. O de Monterroso foi o terceiro sorteo viaxeiro que o Organismo Nacional de Loterías celebra na provincia de Lugo. Os nenos de San Ildefonso estiveron hai un ano no Auditorio Municipal da capital. O primeiro sorteo tivo lugar no ano 1976. Me parece muy bien porque se sale un poco de la rutina y no es todo el rato lo mismo. Yo ya estuve en el sorteo de Lugo el año pasado y me parece muy bien que hagan este sorteo. Y entonces tratamos de hace 40 años, el año 64 precisamente, tratamos de acercar a la Lotería Nacional a su público, que es muy numeroso. Y la verdad es que me ha sorprendido porque si de alguna forma Galicia es cálida, Monterroso lo es máis todavía. O grupo de baile da Asociación Falcatrueiros pechou a celebración do sorteo, que si resultou afortunado para Monterroso. A Deputación pon en marcha as primeiras bolsas medioambientais da provincia para xóvenes titulados que están incluídas no programa Lugo 2, que está financiado nun 70% con fondos da Unión Europea. 18 persoas poderán beneficiarse desta iniciativa que está dotada con 270.000 euros. Poderán realizar prácticas durante 4 meses en empresas de 7 países e recibirán 1.000 euros mensuais. Os interesados poderán realizar a súa inscripción ata 2 de novembro na web da Deputación. 20.000 persoas pasaron pola carpa arroba da Deputación durante as festas de San Lucas en Mondoñedo. Esta aula itinerante coa que se está a difundir entre os lugueses a administración electrónica forma parte do programa tecnológico Innovate do organismo provincial que está cofinanciado nun 70% pola Unión Europea. A Ludus Party, organizada polo Concello de Lugo, será a próxima cita a finais de novembro. A directora de cine Chus Gutiérrez participou nun coloquio dentro da mostra itinerante de cine español feito por mulleres que por primeira vez acolleu Lugo. A Fundación TIC participou nesta iniciativa e deste xeito súmase o impulso das longametraxes das directoras do país e a reivindicación de facerlles un oco no mercado audiovisual. Na mostra presentáronse películas de Chus Gutiérrez, Lucía Puenzo Marcol e Diana Fabianova. Os cogomelos serán o prato forte deste sábado na parroquia de Roupar, en Xermade. A 1 da tarde abrirase a exposición de produtos da zona e de artesanía. As dúas terá lugar a entrega de premios aos voluntarios que axudaron a coller os fungos e os cociñeiros que elaboraron as receitas que os asistentes poderán degustar a partir das 2:30. Como novidade, o menú deste ano inclúe cogomelos con carne de caza. A Fonsagrada acollerá este domingo a Festa dos Maiores que se celebrará no Polideportivo Municipal. Ademais do xantar, haberá música para amenizar o encontro. Os participantes de máis idade recibirán unha distinción especial que preparou o Concello para eles. Este domingo celebrarase no Círculo das Artes de Lugo ás 8 do serán o Festival de Corais a beneficio de UNICEF, con motivo do Día Internacional do Neno. Participarán as corais da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago e de Cantar delas. O prezo das entradas é de 10 euros.